Saúdos, benvidos á terceira xornada da Copa Galicia de Ciclocross 2017. Estamos no Club de Campo de Ferrol, onde os corredores poñían a punto as súas bicicletas para disputar unha cita consolidada no calendario autonómico, quinta edición do trofeo Ciclocross de Ferrol, no que se reuniron 300 participantes na mañá do domingo 22 de outubro. Unha vez máis, excelente dato de inscritos na Copa Galicia, que o día anterior tamén na cidade departamental congregaron a cifra similar de corredores no Val de Esmelle. Xa temos en acción aos rapaces e rapazas da carreira de promoción rodando polo circuito da parroquia de Pazos Serantes, un trazado deseñado polo Club Ciclista Ferrol, a entidade organizadora deste evento. Os protagonistas da proba de promoción poden utilizar un ou outro tipo de bicicleta porque non hai nada en xogo e a única finalidade é achegar o ciclocross ás categorías de base. Unha vez rematada esta toma de contacto, ultimaban o seu quecemento os corredores que compiten polos puntos na Copa Galicia. Na liña de saída agardaban o bandeirazo inicial as cadetes con Noel Asá do Academia Postal Action MMR de Maceda como a gran rival a batir despois de terse imposto nas dúas xornadas anteriores. Os seguintes en comparecer no circuito do Club de Campo de Ferrol eran os cadetes Miguel Rodríguez do Club Ciclista Ponteareas, situábase en primeira posición vestido con mallot de primeiro clasificado na Seral. Estaban a continuación os Máster 50-60, a camisola de líder defendía o portugués Antonio Moreira e Javier de la Fuente impoñía o ritmo dende as primeiras pedaladas. Para completar esta primeira quenda arrancaban os Máster 40, unha vez máis a categoría máis numerosa. O primeiro clasificado do ranking, Manuel Armada, respostaba o arreón inicial de Xaco Pagra. De contado comenzaron a rachar estas 4 carreiras. En as cadetes, Noel Asá marchábase por diante de Laura Capa do Farto e de Aida González, compañeira da líder no Maceda. Tamén impoñía a súa condición de dominador da Seral Miguel Rodríguez nos cadetes. Por detrás do representante do Ponteareas formábase un terceto con Xoel Montes, Martín González e Zoe del Río, o ciclista do Marín Otomán, que se pasaba de freada neste xiro. Nos Máster 50-60, Javier de la Fuente non daba tregua e o Don Orimber seleccionaba o grupo cabeceiro, levándose con él a Mario Castro e a José María Magariños. A posta inicial moi forte asinou unha nos Máster 40 Xaco Pagra, o do Máster da Louriña non botaba nin ollada para atrás, o líder Manuel Armada da Asociación Galega de Ciclistas e Juan José Saborido do Cortizanova, indo o límite para non permitir que o porriñés puxera terra de por medio. Nas cadetes, Noel Asá ia ampliando a diferencia respecto a súa inmediata perseguidora Laura Capa. Non estaba defraudando o circuito do Club de Campo, e nela topamos a Borja Gómez, esforzándose ao máximo. Tamén o Club Ciclista Ponteareas pertence ao cadete Miguel Rodríguez, que se mantiña primeiro con Zoe del Río moi preto, pero do Marín Otomán repetía caída no mesmo punto que antes. Daba situación nos Máster 40, Juan José Saborido asaltaba o primeiro posto por diante do líder Manuel Armada e de José Antonio Pazos Ñaca do Código Atlántico. Mínimas as diferencias en metros finais para os cadetes, con Miguel Rodríguez que tiña unha vantaxe inferior aos 10 segundos sobre Zoe del Río, pero esa marxe resultaba suficiente para que o do Ponteareas reforzara o seu liderado. Nos Máster 50-60 os 4 primeiros rodaban xuntos, polo contrario, nas cadetes estaba claro que a victoria non se lle escapara a Noel Asá. A súa diferencia roldaba o minuto con Laura Capa, que non podería impedir que a ciclista do Academia Postal Action MMR prolongara o seu pleno de victorias. Final moi axustado no Máster 50-60 e a ser decisivo o ataque final de Mario Castro, que gañaba con 10 segundos de vantaxe sobre Magariños. Ademais, o do Cortizanova colocábase líder e a formación de Padrón e a redondear esta primeira quenda co triunfo de Saborido nos Máster 40. Última subida polas escaleiras con Manuel Armada pisando os talóns a 5 segundos, pero o líder tería que conformarse coa segunda praza. Deste xeito, Saborido lograba a súa primeira victoria na Copa Galicia 2017. Paradas para entrar en acción as mulleres, saída conxunta das elites sub-23 e das juniors, para dar inicio a segunda quenda do trofeo Ciclocross de Ferrol. A gañadora das dúas xornadas anteriores fora Irene Trabazo, e a ciclista do Marín Otomán, con susto incluído, comezaba intratable e conseguía distanciarse durante a primeira volta de todas as súas rivais. Por detrás da líder sub-23 tiraban as corredoras do Cambre Renault Caeiro.
Aquí temos a loita por coller a cabeza nos Master 30, a outra carreira desta segunda quenda. Juan José Chapela, primeiro clasificado na xeral, era o máis rápido na saída, evitaba o atasco que se formaba no pelotón. Chapela do Máster do Morrazo era marcado moi de cerca por Calvete e Carretero, os dous do Cambre. Mentres na proba reña femenina, treito técnico, ciclocross en estado puro para Irene Trabazo, a marinense. Igual que nas dúas xornadas anteriores, volvía a mosarse intratable. O grupo perseguidor reducíase ao dúo composto por María José Gómez e Isabel Castro. Nos Master 30 chegaba o contraataque dos ciclistas do Cambre, cambio de ritmo de Andrés Calvete, que poñía en dificultades ao seu compañeiro Carretero. Voltamos coas mulleres e coa solidez de Trabazo. Na loita por ser a primeira elite, María José Gómez non lograba soltar a Isabel Castro, que ia de menos a máis, como é habitual na ciclista do Condado Bike. As juniors situábase en cabeza Sara Justo, a corredora de Benavente, rodando por diante da líder Jessica Costa. Calvete xa en solitario nos Master 30, a súa aceleración sacara de punto a todos os seus adversarios, incluso a Carretero, gañador o día anterior en Esmelle. Seguía o seu Trabazo e as novidades estaban por detrás. A habilidade de Castro neste obstáculo no que María José Gómez optaba por botar pé a terra. Dous estilos diferentes tamén nos Master 30, en riba da bicicleta Calvete e Carretero, que prefería xestionar esa zona doutro xeito. Na batalla polo podio aparecía un grupo con Alejandro Mesías, Marcos Mayo, Constantino Muñoz e Pedro López. Nas elites sub-23 a diferencia de Trabazo superaba o minuto sobre Isabel Castro, que apuraba o máximo para consolidar a segunda praza. Imparable ao frente da proba, Irene Trabazo, gañadora na primeira xornada en Marín, tamén en Esmelle. No Club de Campo de Ferrol buscaba a súa terceira vitoria consecutiva. A temporada pasada, gran dominadora na Copa Galicia fora Isabel Castro, que este ano aínda non conseguiu igualar o ritmo da marinense. Tamén se lle estaba resistindo toda agora a vitoria a Andrés Calvete, gañador da Xeral Master 30 no 2016, pero en Ferrol o de Cambre recuperou a súa mellor versión. Máis de 2 minutos de vantaxe sobre Luciano Carretero, que se mantiña por diante nun grupo no que agora tamén estaba o líder Juan José Chapela. Subimos as escaleiras coas tres primeiras na proba feminina antes de comezar a última volta. Todo decidido nas dúas carreiras, con Calvete Trabazo rodando a par. O do Cambre estreaba o seu casilleiro e festexaba cunha celebración do máis elegante. Segundo sería Carretero e terceiro Chapela, que se mantiña líder. Nas mulleres, 3 de 3 este curso para líder sub-23. A do Marín Otomán, Trabazo venceu cun minuto e 22 segundos sobre Castro. A outra gañadora nesta quenda sería Sara Justo. A corredora castelán leonesa impuxose entre as juniors e a primeira neste ranking continúa sendo a portuguesa Jessica Costa. Irene está moi fuerte, pasa que unas salidas son malísimas as salidas, teño que empezar a entrenar a salida e claro, quedar un poquinho atrás, despois costa un poquinho adiantar a xente, pero bueno, pouco a pouco vamos aumentando o ritmo e ainda queda moita temporada por diante. Clasificación da proba femenina: primeira Irene Trabazo, segunda Isabel Castro, terceira María José Gómez, cuarta Sara Justo e quinta Andrea García. No momento do prato forte, carreira elite sub-23 que a ser tan accidentada como entretida dende o principio. Nada máis poñerse en marcha, fíxense nos problemas dos dous líderes, Iván Feijóo e Adrián Valverde. Os dous contanos que pasou neste accidentado arranque. Estaban esperando para dar a saída e no momento que dixeron saída, hai que esperar o pitido, pero algúns xa saliron. Claro, bueno, a nos colleunos totalmente despistados porque estamos esperando o silbato, dixeron saída e nos non sabíamos que facer, entón collemos, arrancamos. No meu caso non me deu entrado a cala, esa salín fatal. Bueno, a Iván creo que lle pasou algo parecido, claro, porque nos tocamos os dous. O que máis beneficio sacou desta saída foi Román Sá, o representante do Academia Postal Action MMR de Maceda. Non tivo dúbidas e a súa estela seguiron a Paulo González do Salvaterra e Luis Fernández Oliveira do Avanza.
o líder elite Valverde ia remontando dende o último posto ata que se lle rompeu a cadea e tivo que botarse a correr a pé buscando os boxes. Menos caótica resultou a saída dos juniors. A outra carreira desta quenda final, Carlos Canal, vencedor o día anterior en Esmelle, non tardaba en rachar a proba. Veíanse con el Roy López e Borja Lorenzo. Nos elite sub-23 abrían oco Romansa e Paulo González. E dende atrás viña en progresión o gran favorito Iván Feijó, que aquí o temos adiantando a Darío Otero. O dúo de cabeza con Sá e González sentía cada vez máis preto a presenza do líder sub-23 Feijó. Paulo González non quería que se xuntaran con el na cabeza dous corredores do Maceda e aceleraba, pero Feijó xa encendera o motor e impresionante como no treito máis duro do circuito caza aos dous de cabeza. Solvencia absoluta do Dallariz, que se colocaba a roda do seu compañeiro Sá. A estructura de Maceda tamén dominaban os juniors con Canal. Os seus dous principais rivais, o líder Jorge Suárez e Adrián Barros, non podían evitar que o de Xinzo de línea se distanciara. Voltamos cos elites sub-23, onde Feijó xa asumira o control, con Sá e González sufrindo para aguantar o seu ritmo. Nos juniors, Canal seguía mandando en o dúo de perseguidores, quen se vai o chan e Adrián Barros, o do Coruxo. Intenta reaccionar de inmediato, pero non poderá seguir xunto a Jorge Suárez por problemas mecánicos. Despexábase aínda máis o panorama para Carlos Canal. Zona de obstáculos que non se lle atraganta a Feijó, que pasa voando por riba deles. O seu compañeiro de equipo Sá poñíase en pé en riba da bici, pero xunto a Paulo González non deixaba de ceder tempo. A exhibición do Maceda completaba o Junior Canal como da renda para él, por riba do minuto sobre Jorge Suárez. Nesta carreira Feijó non volvía a ter como rival o gañador da primeira xornada da Copa Galicia, Samuel González, que se atopaba en Bélxica para participar na Copa do Mundo. Esta ausencia deixoulle vía libre o de Allariz. Por detrás del, Paulo González queda momentáneamente segundo tras sufrir problemas mecánicos Romansa. Rodaba a prazer Feijó polo Club de Campo de Ferrol. Xeito co seu compañeiro Carlos Canal, que xa entra na última volta da carreira junior, corredor de primeiro ano na categoría. Canal tiña máis de minuto e medio de vantaxe respecto a Suárez, do Cidade de Lugo Esturión, que ia manterse como líder. Victoria incontestable, a segunda na Copa para Canal. Desde o Maceda, que tiñan en Ferrol o último test antes de iniciar a súa participación. A semana seguinte na Copa de España, Feijó non deixaba de aumentar a diferencia sobre Paulo González, que con problemas mecánicos ia voltar ser adiantado por Sá, a quen se lle unira Darío Otero do Compostelano. A estructura do Maceda buscaba o dobrete cos dous sub-23 cando xa estábamos na última volta, por riba de minuto e medio, a diferencia de Feijó con Sá e Otero. Cuarto, tras volver remontar dende o último posto, situábase o líder elite Adrián Valverde do Club Ciclista Rías Baixas, e a continuación aparecían Aquiles Sordo, José Rodríguez e Paulo González. O do Salvaterra, víctima dos problemas mecánicos, non puido continuar no pulso polo segundo posto entre Sá e Otero. Última subida xa para Iván Feijó, recta do meta para que o líder sub-23 acabara o seu segundo triunfo. Romansa chegaba segundo e Darío Otero terceiro, celebrando o primeiro posto en elite por diante de Adrián Valverde. Clasificación elite sub-23 masculina: primeiro Feijó, segundo Sá, terceiro Otero, cuarto Valverde, quinto José Rodríguez. Ceremonia de podio con Mario Castro, ganador Máster 50-60, triunfador Máster 40 Juan José Saborido, en Máster 30 Andrés Calvete, gañadora Máster 30 Montserrat Martínez. Nas cadetes venceu Noela Sá. Nos cadetes o triunfo de Miguel Rodríguez. Na categoría junior, Sara Justo. E nos juniors o triunfo de Carlos Canal. Categoría elite femenina, Isabel Castro a vencedora, Darío Otero entre os elites. En as sub-23, Irene Trabazo. E nos sub-23 masculinos, o triunfo de Iván Feijó. De rifirrafe con Paulo, hasta que ao final se me saliu a miña cadea, e collemos uns metros e
pouco a pouco con Darío fomos ya recortando algo, e logo el tamén lle pasou o mismo, se luxe a cadena, e ao final foi un man a man con Darío hasta o final, hasta a meta. Coa imaxe de todos os líderes, poñemos o punto final a este resumo. Moitas gracias pola súa atención ata a vindeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross.